arrancamos cun novo día. Como estamos, familia? Que tal? Como vos vai? Ai, Dios mío, querido, espero que estedes mellor que a min, Porque eu teño hoxe teño un dor de costas, de cadrís. Teño un punto aquí no aductor ou no psoas, non sei onde está, que parece que me quixen levantar da cama xa co pé esquerdo. Eso non ten boa señal. E dixen, e atrapeime aí un pouco, non sei que me pasa. O que pasa que empecé a pensar. Espera aí, que para cociñar tampouco tens que bailar hoxe. Hoxe non vou bailar, vale? Perdóame se non bailo e se non cantaruxo, pero vou facer receita igual, veña pa aquí. Pero ti crees to? Estou como un animal, como un cabalo. Ti que pensas? Que pensas? Veña pa aquí, ven pa aquí. Temos hoxe unha receita das boas. Unha receita que, ademais, podría ser perfectamente unha receita de campo, vale? Unha receita de facer aí, porque vamos facer uns espetos de cocho. Nesto nunhas brasiñas, nunha barbacoa, bueno, sería increíble. De feito, teñen que inventar as barbacoas na casa, nos pisos, porque hai moita xente que non ten casa, está nun piso e dirá, eu tamén quero tomar un pouco e tal. Sí que é verdad que hai fume líquido, pero poñerse aí un pouco con carbón e tal na casa, eu non o vexo, nin con madeira. Nós, hoxe, o que imos facer é algo así parecido, porque imos empregar uns espetos, evidentemente, imos facer unha salsiña tamén espectacular, vale? Porque son espetos de cocho cunha salsa de aguacate increíble, que molla cos espetos, cun pouco de peixe, con calquer cousa, incluso unhas verduras. Mirad o que temos por aquí. Unha chea de ingredientes que ao final imos esparexar un pouco e van quedar increíblemente ben. Mirade, por aquí, un pouco de lombo de cocho. Ben bonito, temos así ben perfilado para facer uns cachiños que sean máis ou menos regulares para que despois tamén, pois, rustran dunha maneira regular tamén. Temos por aquí tamén sementes de sésamo, temos un pouco de mostaza, temos mel, temos améndoas laminadas, era que tiña por aí, podría ser calquer froito seco. Temos un pouco de azucre, temos allo, pimentón pó, comiño, temos chile, unhas escamiñas de sal, xa veredes que crocante imos facer hoxe tamén, unha chea de cousas. Temos por aquí un pouco de limón, temos pemento verde e vermello, unha cebola vermella, temos un pouco de cabaciña e, por suposto, para a salsa, os aguacates. Veña que vamos, moi bons días, Lidia, que tal? Como estás? Bueno, unha mañá atarefada. Atarefada, pero se tes unha cariña de sorriso. Que che pasou? Sabes que a veces pasanche moitas cousas surrealistas xuntas? Sí. E pegache a risa. Pode ser. A mí cando vas a moitas cosas así de repente surrealistas, tengo un ataque de risa de onde está a cámara. Bueno, pero a veces pasa. A vida ten esas historias. Pero ti pensa, sorrir moito mellor que chorar. Eu empecé casi chorando que me doía un pouco o pescozo, as costas, os cadrís, que é un pouco certo. Pero empecé a pensar, pero onde vou con camaula esta a dicirlle a xente que estará moito peor que a min? A ti non te gustan as frejas, Ai, gústame. Hai unhas frejas, sí que me valía. Mira que boa idea ten aquí, Lidia. Quen me quere dar unhas frejas aí? Non se me dá nada ben dar frejas. Que ben me sentaría unhas frejas hoxe. Ai, Dios mío, que tal sería? Como que non? Mira, hoxe o primeiro de todo, temos uns espetos de cocho, vale? Teño esta carne de lombo, imos facer así cadadiña e vou facer como uns espetos. Os espetos é verdad que é como moito máis gracioso, aí cunha barbacoa, cun pouco de polo, pero na casa a veces tamén nos gusta comer divertido. En este caso é unha forma, que creo que che vai gustar bastante, de botarlle tamén a ese espeto pois unhas verduras e facer que se así un pouco cadadas, que teña bastante cor e que vayos comendo a verdura pasada prácticamente xunto ca carne en par de minutos por cada lado para que quede así ben crocante como nos gusta. Pero o primeiro que imos facer de todo antes de colocar esa carne xa é unha cousa que é un truquiño para nas casas ou calquer historia se vamos a xogar con espetos de madeira. Hai nos metálicos tamén, pero teño uns metálicos tan grandes, que son de barbacoa, que non me collen na tarteira. Entón dixen eu, vale, vou coller uns destes de madeira que temos por aquí, indos perfilei un pouco cunha tesoira, vale, porque senón isto non había, eran grandísimos. E hai que mollalos. Mollalos por qué? Porque cando van ir ao lume ou tal, podes despois coller a madeira e poñerse negra ou prender incluso, vale, co calor. Polo tanto, o que imos facer nós é mollalos. Vale, así que humedecémonos durante a mariñada, casi adobo da carne que imos facer. Aquí metemos un chisco de auga ata arriba directamente para que vayan aí repousando un pouco. E a mitade acórdame e dalle unha volta, vale? Para que estén humedecidos por todas partes, porque senón isto é unha historia. Veña, eso por aquí. Agora nos o que imos facer é adobar un pouco a carne. Xa
xa falamos algunha vez, ademais que me preguntache ti, acórdome agora perfectamente, a diferencia entre mariñar e adobar, que un pouco era o tempo, non? Bueno, isto como a sempre, os cachos van a ser pequenos, se queres que o sabor entre perfectamente na carne, pois moito mellor que pasen 3, 4, 5 horas, incluso 12 dun día para outro. Pero con media oriña tamén vai coller bastante sabor. Así que, se me faz ti un favorciño é coller eses un par de allos suficiente, un par de allos máis que suficiente, pelos aí, que vas cortar, vou poñer ca carne, vale? A carne, como vos dicía, na casa, mirade, teño así uns cachiños ben bonitos. E o que vou facer eu, se ten moita graxa, quitaría un pouco de graxa, que podo facelo, mira. Esta parte quitoa, vale? Pero o máis importante, que a graxa tamén vai axudar un pouco a que ese aceite, que non é aceite de oliva, pero é aceite... Que a graxa, claro, cabe en aceite, pero en realidad esta graxa quenta e derrétese, e que sería unha forma de que exactamente a nivel lipídico, que é? ¿Qué tipo de grasa? Sí. A ver, ten tanto grasas saturadas como poliinsaturadas, pero na carne vermella predominan máis normalmente as saturadas. Saturadas, vale. Poliinsaturadas. Dependendo da alimentación do animal, pode variar, que falamos moitas veces. Isto xa falamos moitas veces, sí. Están alimentados con bellota ou con castaña, teñen máis proporción de monoinsaturadas. Monoinsaturadas, que son as millores, non? Vale, xa estou co de boas e malas, xa empezo. Hai que buscar un malo, Vale, hai que buscar un malo na película, veña, tes toda a razón. Mira, por aquí, facemos unha cousa tal que así, non se escoller... Sí, vou facer así, para que queden así uns cachos ben lustrosos. Vale, isto é un pouco, pois o tino teu. Vou facer así uns cachiños que todos sexan iguales, que para min creo que é a cousa máis importante que podemos facer, e imos metendo aí. Despois pegaremos, vale? Se eses allos, se falo favor, valle dando unha machucada. Vouche poñer un pouquichiño de sal aí, Lidia, como facemos sempre, para que non se nos morra. Sabes onde vin fai pouco uns espetos que me chamaron a atención, espetos de carne? Na Illa de Madeira son típicos, os espetos poñencho na mesa, no centro da mesa, así colgado, no cospeto de metálico, e colgado así para baixo. Vas collendo. Sabes como os vin eu algunha vez? Pinchados nunha piña. Unha piña partida con a metade, case tal, e pinchados e poñenos así tamén ao medio. Sí, porque sabes o que pasa? Nos restaurantes tes unha cociña un pouco grande, pero tes unha pequena parrilla, isto é super agradecido para a parrilla. E a verdura, sí que é certo que xa falaba cando empezaba a receita, que queda ese toque de fume, queda moi ben tamén a carne, non? E hoxe non lle vamos a poder dar, pero bueno, non pasa nada. Vale, vou seguir así. Ti machuca un ratiño, que é para botar aí, para que colla sabor, non te preocupes, e despois nós botamos un pouco máis aí, mira, isto, así. Eu creo que van a tal, se é unha cousa un pouco máis pequena, va a darme igual, pai na punta do historia está, mirade, que o cacho é bo, o cacho é bo, estou aquí pensando tal, pero non. Van a ir así? Eu creo que é moito mellor, sí, vai ir así, pero vai ir así basicamente porque despois vou pasar por las 4 partes o cachiño, un par de minutos por cada lado, algo perde. E tiramos miños, e sempre vai mermar un pouco, bueno, o de sempre. Viña, aquí, con isto posto desa maneira, o que fago eu é o seguinte, coller un punquichiño de sal, pementa e aceite, vale? Así que collo xa por aquí, teño todo posto nesta parte, e isto que facemos é o seguinte. Vale, eses allos, ese ten un pouco de sal, así que non vou pasar meter aquí tampouco, aquí un chisco de máis de sal, facemos isto así, e vou coller un chorriño de limón tamén. O limón fai que eso con un cachiño así esparexado xa está. É un pouco de pemento, perdóame aquí, facemos aquí, porque despois eu así xa meto, un chisquiño de pemento, ai, aquí sí, ó, este pouco que lle dou unha lavazada máis así, eu metolle con unha intensidade, sabes que dicía eu cando estaba solo, cando estou aquí soliño, ahora que ti relaxácheme un pouco, pero eu cando me poñía a facer este mindfulness do que falas ti, eu ahora pensando no veciño que fai ruido. Eu dicía, xa verás ti. Vale, pasta feita tamén, facemos unha cousa tal que así, e imos facer un pouquichiño de zume de limón para meter pa aquí. E con eso imos ter a nosa mariñada, ou como lle queras chamar, adobo, dame igual, vale? Depende do tempo, xa dixemos. Píllame un limonciño, con un pouco de limón é suficiente. A ver, contame un pouco. Que vas a facer, zume? Sí, un pouco de zume. Que cousas surrealistas te pasaron para que... Non se poden contar. Me cacho na mar, é loco. Aquí podese contar. Para non dar ideas. Vale, é super íntimo isto, Isto é un espacio ti máis eu, máis ese que están aí. Sí, é super íntimo, faime caso. Pero mira, ia che falar de mitos que hai co zume de limón. Porque sabes que se comentan moitas cousas co auga con zume de limón.
pola mañá. E auga tibia. Xa escoitei eu que era mellor auga tibia que o zume de limón, que eso quitaba todos os males. A ver, a auga tibia pola mañá o que pode facer é estimular o peristaltismo, que é o movimento natural do noso intestino para ir ao baño. Movimentos peristálticos. Eso tamén son do esófago, non? É como o movimento que fai o noso intestino para mover... O bolo alimenticio, para que se vaya movendo, non? A caca xa non é bolo. Hai moitos mitos ao redor do zume. Por exemplo, pois un é que tomar auga con limón depura, desintoxica. Sí, vale, sí, desintoxica. Un pouco auga con limón con un pouco de xinebra tamén desintoxica. Despois de comer, hai moita xente que di, si, home, si, os que van antes de ir á poscoteca, os que van e tal, comen así, comen e fartan, toman un gin tonic para que lle fagan un digestivo, che chaman tamén, como que non? Pero emprégase moito a terminoloxía de desintoxicar, dieta detox, alimentación detox, alimentos detox, un deles, pois, o zume de limón. Bueno, o proceso de, primeiro, si temos unha intoxicación, pois teríamos que ir ao médico, seguramente, non? Xa temos síntomas evidentes de que temos unha intoxicación. Si non temos ningún síntoma evidente de intoxicación, por que pensamos que estamos intoxicados, non? Se te encontras mal ou calquer cousa, non? Nós temos riles, temos o fígado, que son os órganos do noso corpo que están encargados de facer esa función de xeito natural. Vale. Por iso que é un pouco máis místico que outra cousa, non temos ninguna evidencia científica de que o limón teña un efecto depurativo e desintoxicante. Eso non quere decir que sexa malo, pero quere decir que non ten ese efecto. Sí, pero que non vai facer o que din del. Que fala moitas veces tamén dunha historia que lle falaban, eu recordo, fai anos, sei que non escoito desto, pero que a cebola era con medio antibiótica e facían como un zume de cebola e limón, eso que dicía que curaba todo, xarabes e tal. Coidado, que eu sempre digo o mesmo, non son un tipo que estou a favor nin das farmacéuticas nin unha historia, pero xa hai moita xente investigando unha cousa. Ten que ver unha cousa ca outra, non vamos a fomentar que a xente se automedique. Non, ao revés, por eso digo que... Pero que os efectos milagros non existen, non? Claro, pero que pensemos que tampouco todo o que non sexa un fármaco xa está ben, non ten efectos secundarios, non? De feito, a legislación dos fármacos é moito máis estricta con estas cousas. Pois por eso digo que o fármaco está moito máis estudiado. Están estudiados, os efectos secundarios... Vale, porque igual estou como está, o que me estou referindo, Lidia, e xente na casa é que o fármaco hai moita xente investigando, está o tipo aí, unha tipa, anos, diñeiro metido, tal, que tamén será un negocio, estas cousas, pero hai moitas investigacións, hai unhas probas, non un tipo que di o limón é bo, vale, o limón é bo que para romper a dentina, non? Que tamén é chungo para os dentes, parece ser. Pero que ademais, se iso é certo, podese demostrar. É dicir, podese facer un estudo que demostre esa función, non? Tamén ten razón. Eso digo, pero bueno, ese era outro tema. Seguimos comentando, si queres comentamos outro día un pouco isto. Dime, ti dalle. Outros mitos sobre o zume. Vale. Sobre o zume de limón. Por exemplo, que adelgaza. Agua con limón. Adelgaza, vale. Ou elimina graxa. Todo o que vale para adelgazar a xente collo. Por eso, eso son é o que che digo eu que din nas redes. Se ti pos, isto adelgaza, hai xente que pica. Porque mal non me vai facer, non? Sempre hai esa... Eco, que tamén é verdade. Home, mal non che vai facer, non che vai facer nada. Que máis? Que pasa? Que o limón, se ti botas en aceite el limón, podes ver un efecto, non? En vivo, non? Pero eso non é o efecto cando inxerimos limón, que ten que dixerirse, pasar o sangue. Non pasa o noso sangue zume de limón e dai viaxa ata os adipocitos. Vale, non vai así. O corpo humano non funciona así. Vale. Beneficios que sí poden estar demostrados. Bueno, co tema dos resfriados. Sí. O tema da vitamina C non sirve para previr nin tratar resfriados, pero sí hai estudos que hai evidencias científicas de que axuda a disminuir a duración e a severidade do resfriado, vale, pero non sirve para previlos. Vale, pero sí para que se vaya máis rápido, eso o que estás a dicir, vale. O limón directamente, só limón. A vitamina C, por eso dicía que non é o zume de limón. Vale, vitamina C. Non é o zume de limón, de feito, tomamos un limón e imos a ter moita máis vitamina C que exprimindo medio zume de limón. Comendo, pero quen come un limón? Unha naranxa, non? Quen come un limón? Hai xente que come ata pomelos, se meu pai come pomelos. Pero o pomelo non ten nada que ver co limón, tal. Non, o pomelo, a min o limón gústame, o sea, o pomelo gústame, o limón tira para atrás. Bueno, laranxas ou moito me gustan cando dan así a primeira vez aos rapaces pequenos un cachiño de limón, cando poñen a cara así, como ya proban todo. Póngase a cara, pero despois volven a chupar. E volven a chupar. Que licua, os rapaces non saben nada. Ten vitamina C, xa cho digo eu tamén. Máis cousas, entón, a ver. Máis cousas. Pode servir para previr, non tratar, ollo, non mesturemos aquí términos, en algunhas persoas cálculos nos riles por oxalato cálcico. Hai diferentes materiales cos que se poden producir cálculos nos riles. Sí, o sea, esas pedriñas. Oxalato cálcico, que é bastante común. Sí. Bueno, pois o limón, non o zume, o limón ten citrato que pode facer previr
a formación de cálculos de oxalato cálcico. Vale, Ahora ben, non sustitúe o Claro. tratamento. Vale, es que eso que quería, é o que quero dicir sempre, que non vai a unha dicir, pois entón eu empezo a comer litros, tomo litros de zume de limón. Non vai así a historia tampouco, pero bueno, saber que ten varias propiedades está ben. Citrato, dixeche, que é iso? Pois é un ácido. Un ácido, vale. Mira, agora que falas de ácido, outro mito é que tomar limón como que alcaliniza o pH. Escoitaches alguna vez falar isto do pH, de que se comes deste xeito hai alimentos alcalinizantes e acidificantes? De feito, puxose de moda moitas veces en plan que a prevención do cancro, que era un rollo de eso, non me gusta nada cando se xogan con enfermedades xa bastante graves e tal, que a xente de repente, cando estás... Isto é unha cousa, vou parar un segundo porque isto é que me interesa. Hai xente moi aproveitada na vida, non? Entonces, cando ti tes unha cousa como moi severa, non? E falas dunha enfermedade chunga, e ti estás desesperado con 1000 historias, calquer cousa que che dé un halo de esperanza, cóllela, abrázala. Pasaríame a min, pasarelle a calquera. E recordo que había como unha dieta que era alcalinizadora, ou algo así, que era contra o cancro. Despois xa saliron un montón de estudios, un montón de tal, e incluso artículos sobre aquelo, en plan, coidado, que estamos detrás da xente que escribe destas cousas. Deixa de escribir payasadas. A xente que vai empezando a facer esas cousas que tal, que a xente que estudia a nutrición, a xente que está, científicos están metidos aí, que saben de todas estas cousas, non andan dicindo tonterías tampouco. E non me gusta que xoguedes ca xente. Esas cousas non me gusta. Sí, escoitei o da alcalinización. Pois, o que comemos non altera significativamente o noso pH sanguíneo. De feito, é algo que está moi controlado porque sería perigosísimo alterar o pH do noso sangue. É dicir, o pH do noso sangue permanece case estable, non hai apenas diferencias. Sí, o sea, non polo que comas vais a cambiar dun lado para outro. Non, outra cousa é que certos alimentos podan ser máis interesantes a nivel nutricional por X motivos, pero non porque sexan ni alcalinizantes ni acidificantes. Entendido. De feito, comentabas ahora do tema do cancro, o maior peligro, porque moita xente diba, isto mal non me fai, isto é natural. Bueno, primeiro, a orixe non determina os riscos para a saúde ou os efeitos secundarios. Que algo sexa natural non quere dicir que sexa inocuo. Vale. De feito, o que decía antes, pois os fármacos están estudados, pois a legislación é bastante estricta, teñen que estudiar efectos secundarios, interaccións con outros fármacos ou con alimentos. Ten que probar que serve para o que di antes de sair ao mercado. Vale, exactamente, exactamente, esas cousas das que falamos, que isto tamén é certo, hai que sabelo. Que a suplementación, a legislación é diferente, vale? Entón hai como unha marxe para a interpretación, digamos, hai un baleiro legal que permite que moitos suplementos se comercialicen para fins que non foron probados científicamente, que non teñamos tampouco efectos secundarios, que tamén teñen efectos secundarios, que non ten que ver ca orixe, nin que interaccionen con outros fármacos. Sabes que hai moitos suplementos que poden interaccionar, se eu tomo unha pastilla para o colesterol e tomo X suplemento, pode interferir o efecto. Interferir unha con outra, que moitas veces, claro, que se di. De feito, por eso fala co teu farmacéutico, fala co teu médico, porque non se pode tomar todas gallas. Unha cousa pode contrastar a outra. Mira un segundiño, antes do que me parece moi interesante. Temos as verduras cortadas en anacos grandes tamén, para que parezcan os espetos, para que despois este todo nunha mesma tal. Vamos a darlle a volta, se non che importa, darlle a volta os espetos, así. Vamos a facer así, mira. Mira, isto para que se sigan mollando por ese lado, porque senón é unha movida. Vale, aquí temos o seguinte, vale? E quero un pouquiño de pemento tamén por aquí e un pouco de comiño, que despois o outro ímolo empregar noutra parte. E tamén este sal, mirade. Con toda esta chea de cousas, eu vou facer unha movida moi guapa, que é un crocante. Vale, para que despois imos facer unha cousa con sementes para despois cortalo, remexelo e botarlle por encima a esa salsiña de aguacate que imos facer dentro dun anaco que se fai nun segundo. Polo tanto, botamos un pouquichiño de lume aquí, vale? Aquí te de cuidado, porque estamos a falar de facer unha especie de caramelo salgado xunto con todas esas sementes e con todas esas especias. Polo tanto, hai que ter tino que non se nos queime o azucre, que isto é importante. Así que vou coller un chisquiño de auga, vale? Un chisco de nada, para ir mollando. Este é un truco que na casa a xente que ten moitísimo cotillo xa co caramelo e sabe perfectamente facelo, dame absolutamente igual, pero senón sempre ten un poquinho de auga para ir mollando, porque imos controlar moito mellor a temperatura dese azucre. Vale, mirade, un pouquiño de azucre. Isto é unha cullerada sopera, é moi pouquiño, pero o que quero é o seguinte, mirade, ir poñendo así un chisquiño dese azúcar, xa veredes que vai ser moi pouco, aí, eso é, listo.
un chorriño de nada, porque tampouco queremos algo que sea moi doce, pero sí que co contrapunto despois deses espetos vai quedar increíblemente ben. E o que fago eu, mirade, que moitas veces é pingueirar un pouco ese caramelo. Cando o caramelo empeza un pouco como a ferver, vou a meter as sementes rapidamente, e a partir de aí, un pouco de mel, que tamén vai axudar que faga un pouco de pegamento, e a partir de aí o único que teño que facer é metelo nun papel e deixar que seque. Nun papel? Nun papeliño de forno, xa verás. Agora, mirade que isto empeza a facer das súas. Vale? Isto, cando isto chega así un pouco máis, o que fago eu é isto. Unhas sementiñas por aquí, viña. Destos son as laminadas. Aquí, que podría valer calquer historia. Seguimos con estas, vale? Vale, seguimos por aquí cas de xirasol. Vale, nunca... Como se chaman estas, Que as de sésamo? Sésamo, non me sai o nome de sésamo, ábrete sésamo. Ábrete sésamo. Veña, home. E que tal? Mira, destas un pouco máis. Aquí, un pouco de pemento. E collemo chile, que quedou aí, que quero que leve un pouquiño de chile tamén. Mirade, aquí che vai todo. Como tengo un pouco de auga, teño o lume controladiño, está isto perfecto, un chisco picante con ese doce. Vale. E dame outro pouquiño de azúcar de nada. Non, vai balamer xa. Mirade, aí empeza isto a xogar xa. Aquí, outro chisquiño, mirade, isto hai que estar moi ao lío, porque metemos lume, é como unha granola, casi para desayuno, vale? Cuidado aí. E aquí sí, un chisco de escama de sal. Subimos lume, agora, e ides mirar que cousa tan xinxela e bonita. A escama de sal queda un pouco mellor, aí está, fervendo xa, perfecto. Vale, quítame todo isto de aquí, ponmo por aí, por favor. Axúdame, eso vou coller o papeliño, mirade que eso empeza a facer das súas. Aquí estamos, eso isto non leva outra cousa que o que leva aí, agora está todo perfecto, eso mirade, aí che vai. Isto por aquí, e mira o truco agora, mira o truco agora. Tense que mover aínda. Pensade que non queremos que se queime ese caramelo. Polo tanto, aquí xogando un pouco, collo a espátula esta, voulle dar un chisco máis de calorciño, estas pingueiras de auga por aquí para que se mova ben, eso xa me di que está quente, e vas flipar desta tontería o que vai facer. Mirade, rapidamente, aquí. Aí, toute, caleite, Estaba pensando, pero que ten que arrefriar ou... Claro. Agora pensamos que isto ten ese azúcar, ese carameliño, que non tostamos, pero que deixamos, ten que facer das súas. Entón, o que vai facer agora é isto a refriar. Vai quedar perfectamente como unha lámina, vale? Esa lámina despois podemos romper. Nos, de sementes. Podemos facer como unha sal, facer un polvo, e ten todos os toques de calorciño que ten. Vale, así que, mirade que isto agora, por agora malea, incluso podría facer unha tal, e imos poñela por aí, vale? Eso de contado. Así que o seguinte é poñerme ca crema de aguacate e facer os espetos. Así que vou cortar eso. Dádeme un segundiño para ir pelando todas estas historias e chegamos de contado para facer o espeto rapidamente, que xa veredes que é simplemente meter verduriñas e todo, e facer unha crema de aguacate para que despois, con isto refriado, fagamos o pratazo do siglo. Veña que nos vamos! Pois veña, aquí estamos. Non sabes o que boto de menos eu, unha barbacoa agora. Uns leños, un pouco de carbón, dame igual. Mira, porque, a ver, se entendemos un pouco o sistema, é unha cousa ben chula, ben bonita. Aquí temos os paus, vaise dourando, vaise tal, hai que ir dando volta para un lado, para outro. Podemos axudarnos unha das outras para meternos, porque non son irregulares. Pero, se por exemplo así non se me pon, axunto un pouco a esta e xa se queda na camiña. E vou facendo o seguinte. Mira, aí están increíbles. Un pouquiño de sal por as caras e tranquilamente. Pero claro, se tiveramos lume, vaise metendo lume, vai acariciando, non? Apertando toda esa historia. Unha auténtica maravilla. Aquí, lume pequeno, tranquilo, que se vai aterreteando un pouco e facendo ese mallardo que falamos. E aquí o que teño é o seguinte, vale? Teño os aguacates. Teño un chisco de zume de limón. Medio limón, puxen máis. Teño un allo tamén. E teño por aquí un pouco desa mostaza da que falamos, máis un chisco de comiño. E hai que botarlle un chisco de sal tamén, vale. Comiño por aquí. Non nos pasamos, pero damos un toque que lle vai quedar moi ben, vale? Eso por aí. E un chisco de mostaza. A min gústame. Ten cuidado con ela, é brava, vale? Así que pouco a pouco.
Hai xente que lle pode botar yogur, un pouco de leite, o que queiramos. O que facemos é o seguinte, collemos o boneco este, como teño o lume máis ou menos controlado, non me pasa absolutamente nada aí. E outra cousa que vos quero ensinar, antes de empezar a facer ruido, como un lavanco, é o seguinte, mirade. Que che pasa, ti? Que che pasa? Mirade, isto que se vai atostando. Outra volta e vimos facendo así. Tan sinxelo como iso. Mirade como esta parte xa está bonita, bonita, bonita. Aí. E ahora, isto, home, isto. Esta maravilla. Este crocante que mira como vai quedando en cachiños que che dixen. Parece unha tella de alpiste. Parece unha tella, tal cual. Vale, temos algo así. E despois rompemos un pouco máis e podemos ir facendo un polviño ou calquera historia. Ainda ten aí ese de pemento que lle botamos e ten todo o sabor. Un chisco de sal, pero está increíble para facer agora de topping. Así que nós o que facemos é isto, meter ao noso boneco do diaño aí e empezar a facer unha crema ben pulida para agora salsear un pouco eses espetos, un chisco de crocante por riba, de todo na boca, un auténtico festival de sabores, de texturas e de todo. Como sempre, non está chevo, veña! Hoxe cociñamos espetadas de porco mariñado e salsa de aguacate. Comezamos cortando a carne en anacos para metela nun cunco xunto cun chisco de aceite, sal, pementa, pemento doce, un par de dentes de allo machucados e zume de limón, deixando mariñar ao mesmo tempo que picamos as verduras das espetadas en groso e reservamos. Mentres, nunha tixola, engadimos azucre cunhas pingueiras de auga, deixando que se forme un caramelo, para incorporar froitos secos, sementes e demais especias, cociñando un par de minutos para poñer nun papel de forno e deixar a refriar ata que quede ben crocante. Por outra banda, facemos a salsa con aguacate, zume de limón, un dente de allo, comiño moído, sal e mostaza, triturando ata conseguir unha textura ben cremosa. Só queda montar as espetadas de porco coas verduras para dourar nunha tarteira, empratando o conxunto e a papar! Veña que temos barbacoa, hoxe non está chevo. Barbacoa non, pero espeto sí, é de categoría. Colorido por qué? Por esos pementos, por esa cabaciña, esa cebola e ese lombo de cocho, xunto unha crema de aguacate, que xa verás con ese comiño, con esos tocos. E a tella de alpiste, como dis ti, esa crumble, ese crocante de sementes que lle queda perfecto para facer o festival na boca. Espeto do está chevo. Aburiño, que deixalo aí, me cache na mar.